Por outro lado, tamén nos achegamos ao mundo económico, xa que a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada e a COE decidiron celebrar xuntos a Feira de Antigüedades e Cousas Curiosas. Pero tamén a Feira de Oportunidades de a COE. O acordo entre as directivas de a COE e a Fundación é total para ultimar os detalles organizativos da que será a edición conxunta da 31ª Feira de Antigüedades e Cousas Curiosas e 4ª Feira de Oportunidades que se celebrará no recinto feiral estradense os vindeiros días 5, 6 e 7 de marzo do presente ano. Ademais, nunha xuntanza entre as dúas directivas realizouse un estudio conxunto de temas relacionados coa publicidade, o deseño da imaxe do evento, a cartelería e demais. Preto de 3.000 metros de espacio expositivo no entorno do medio cento de expositores, nunha primeira estimación farán as delicias do público asistente. Horario en que o recinto abrirá ao público é o habitual, de 10 da mañá a 8 da tarde ininterrumpidamente. Existirá tamén un espazo de lecer para os cativos dotado de hinchables.